procedemos. Bos días, benvidos ao pleno extraordinario. Señor secretario, ten a palabra. Bos días. Na orden do día da convocatoria da presente sesión extraordinaria e urxente figura como punto 1 a ratificación de urxencia da convocatoria da sesión. Na propia convocatoria explícase o motivo. Hai un párrafo con 6 ou 7 líneas e explícase o motivo de convocar esta sesión extraordinaria e urxente sin cumprir o prazo dos 2 días e medio entre a convocatoria e a sesión. Isto ten que ratificarse. Queredes que alguén explique algo ou procedemos a votar como que irades? A urxencia, despois xa temos tempo de falar, evidentemente. Non é urxente. O que me digades? Non é urxente. Non é urxente. Díxome el que había aquí. É o pleno O sea, primeiro extraordinario. ten que votarse, primeiro ten que votarse. Eso está dicindo. Por eso estou dicindo, que me está dicindo el. Bueno, pois veña, procedemos, votamos a urxencia, votos a favor, unanimidade. Entón, concelleira, proceda ás posicións, se tan a mal. Nada, trátase de actualizar a taxa polos servicios de distribución de auga e a taxa de sumidoiros mediante a aplicación do IPC, que serían o 2,20. É algo a que a concesionaria ten dereito, dado que se está a producir unha prórroga de facto do contrato. Moi ben, Partido Popular. Home, se esa é a explicación que nos dá o Goberno desto, realmente eu considero de xulgado de guardia. Ese é todo o que nos tedes que decir dunha prórroga cun informe de intervención, sin informe de intervención, por escrito, sin informe de secretario, cun informe que cuestiona un montón de cousas por parte da contratación, cun informe da tesoreira que dice claramente que para a aprobación desta subida de precios é necesario dictamen previo da Comisión Especial da Comisión de Facenda. Iso é todo o que tedes que decirnos. No, claro que é a utilización do PC, pero para chegar á utilización do PC, ese é o que nos dicides nós, que somos a oposición, o que nos dices é iso, que queremos utilizar o PC e punto. Vamos a ver. Aquí consta un informe de tesorería e outro informe de contratación administrativa firmado por mí tamén e por o interventor. Non sei se está aquí firmado isto. Está aquí, hombre, está aquí. Bueno, o sea, co informe que fai contratación, suscribe... Hai un informe de tesorería suscrito por la tesoreira, o secretario interventor e outro de contratación. Está aquí. A ver, o informe que hai aquí do servicio de contratación está firmado por intervención e polo secretario. Sí, pero logo hai outro informe que pone tesorería firmado por o tesoreiro, o secretario e o interventor. A ver, eu aquí no informe de servicio de contratación administrativa pon aquí ben claro. Pone arriba outro informe de tesorería. Este é de Fátima. Este está firmado solo por un. Sí, pero logo hai outro informe de tesorería. Logo despois hai outro de tesorería, que pone arriba 3 firmas. Sí, claro. Está firmado por mí, claro. Está asinado por... Y está firmado también por mí y por el interventor, ¿eh? Claro, está aquí, o sea, es este documento, tiene 3 firmas. E ese... A ver, pero ese informe que está firmado por ustedes tres, di claramente, en consecuencia, os pasos a seguir para a aprobación deste expediente son os seguintes. Dictame da Comisión Especial de Comisión de Facenda. Aprobación inicial polo Pleno da Corporación mediante voto favorable da maioría simple dos membros presentes na sesión válidamente constituída. Eso é o que firman ustedes. Sí. Vamos a ver. Recuerdo que es un pleno extraordinario y urgente. En esos casos, cuando se trata de una sesión extraordinaria y urgente, no tiene por qué celebrarse la comisión informativa. Ya, pero esto viene al pleno anterior. Ya, bueno, pero se informó en relación con la tramitación ordinaria. Y esto estamos en una tramitación extraordinaria y urgente. Y vuelvo a recordar lo que dije ya en el pleno anterior. Que se trata simplemente de la revisión de precios por el IPC, nada más que eso, ¿de acuerdo? Bien, entendo entón, señor interventor, que unha vez que vai por urxencia non é necesario o dictame da Comisión Especial de Facenda. Por lo que le estoy diciendo. Por ir por urxencia.
E ten que vir por urxencia un tema que o día 16 de agosto de 2017 comunicaron a Espina Delfín a finalización do contrato do mesmo. Hai un ano e medio. Lo que se está trayendo es la revisión de precios, nada más. ¿De acuerdo? Ben, obviamente, pois, temos que miralo, porque hai unha cousa que non nos ten moita lógica, e é que se hai un contrato que finaliza o 30 de setembro, para poder prorrogalo, entendo que eu neso no momento que non son técnico, para poder prorrogalo haberá un mecanismo. Se non se pode prorrogar porque os técnicos da casa dicen que é improrrogable, non cabe dúbida que haberá que buscar unha fórmula legal que o permita, porque que é iso de prórroga tácita? Iso eu non creo que teña moita validez xurídica unha prórroga tácita. O contrato acabou o día 30 de setembro. Por lo tanto, para o ano que ven, que é do que estamos falando de subir o PC, non hai contrato, nin hai prórroga deste, porque é unha prórroga tácita. Iso de prórroga tácita non existe. Que é iso de prórroga tácita? A prórroga, ou hai prórroga ou non hai prórroga. Prórroga tácita, oiga, eu non creo que iso xurídicamente teña moito aval, unha prórroga tácita. Habrá prórroga ou non hai prórroga. Pode ser discutible. Eu non digo que non sea discutible, pero que iso de prórroga tácita, que lle subamos o IPC, porque como hai unha prórroga tácita, home, mire, aquí desde logo, a nos aquí hai cousas que nos rascan, que nos extrañan. O expediente volvo xa a pleno exactamente igual que habeu outro día, bueno, que a salvedade de que hoxe habrá o visto o grupo do goberno, porque outro día dou a sensación de que o grupo do goberno traía unha cousa ao pleno que ni non había cheirado, porque reconoceronnos aquí no pleno que só nos mandaran ao Partido Popular, a máis a Juan José Cruz, o expediente, que por parte do grupo de goberno non tiñan ese informe, motivo polo que retrasamos o pleno. En todo caso, o informe de tesorería, validando que sexa para un trámite ordinario e non extraordinario, deixa aí algunhas píldoras que non son nada desdeñables para a xestión do goberno. Empezando pola parte formal, teño que dicir que nós non estamos en contra de que suba o IPC, ao contrario, estamos a favor. Non temos ninguna obxección a que se suba o IPC da auga, porque é algo que entendemos que para manter o servicio en unhas condicións boas, pois fai falta subirlo. Por lo tanto, aí non temos nada que obxectar. Ahora ben, despois de fazer varias consultas técnicas sobre a viabilidade da prórroga, as dúbidas que tiñamos o pasado venres, lexos de difuminarse aínda se incrementan e, se cabe, nos parecen máis graves. Só atendendo o informe de contratación que teño aquí diante, lembrarlle que as anomalías que se detecta a técnica municipal, que é unha técnica do Grupo A, que xa ten unha experiencia importante en temas de contratación, di claramente: o pasado día 30 de setembro finalizou a relación contractual entre o Concello e a empresa Espina Delfín, entendendo a técnica que suscribe que non é posible acordar prórrogas do contrato, posto que nin o contrato nin os pregos contemplan esta posibilidade. Ben, de acordo co que hai encima da mesa, non se pode prorrogar o contrato. Afirma que compre indicar que esta cuestión debeu ser acordada antes da finalización do contrato e non a posteriori, como están facendo. É dicir, isto que están traendo xe aquí a pleno, tiñan que haber traído, ou sea, tiñan que haber comunicado á empresa, habelo feito antes do 30 de setembro, non a posterior. Con elo queda claro que vostedes fixeron ou están facendo cousas malas en canta xestión. É dicir, están facendo mala a súa xestión, non cousas malas, están facendo unha xestión mala deste contrato. Deixa claro o informe tamén, e máis está aí para ver, que contrasta que a seguridade que nos quería transmitir no último pleno, polo que nos dou a entender aquí, hai unha xurisprudencia, dixo que había xurisprudencia neste sentido, e di claramente, a técnica dice, hai xurisprudencia no sentido de que é legal seguir adiante co servicio, pero tamén hai xurisprudencia que di que sería irregular facelo. É dicir, hai xurisprudencia nos dous ámbitos, tanto en facelo como non facelo. Do informe, que isto xo digo textualmente, a xurisprudencia non é unánime nesta cuestión e podría caerse na vulneración
da lei do concurso público ou vulnerar o principio de libre concurrencia. O máis grave de todo o informe é que a técnico recolle que a legislación en vigor, que é a Lei 9/2017, que é unha lei, a última lei de contratos do Estado, do sector público, di claramente: poderáse prorrogar o contrato, non a lei que estaba en vigor cando se fixo o contrato, senón a de agora, dice, poderáse prorrogar o contrato orixinario ata que comece a execución do novo contrato, e, en todo caso, por un período máximo de 9 meses, sempre que o anuncio de licitación de novo contrato, e aí, lóxicamente, pois non sei que terá que dicir o interventor, pero dice, sempre que o anuncio de licitación do novo contrato se teña publicado cunha antelación mínima de 3 meses respecto da data de finalización do contrato orixinario. É dicir, que o que interpreto eu é que a Lei 9 do 17 de contratos do sector público di claramente que contratos como este poderánse prorrogar ata que comece a execución do novo contrato, nada que obxectar. Di despois, en todo caso, por un período non superior a 9 meses. Bueno, eu creo entenderlle outro día máis ou menos do que falamos que o normal é que este contrato que o sacara a nova corporación que salga das urnas de maio do ano que ven. Obviamente non dá tempo, porque son 9 meses. Os 9 meses lévanos desde o 30 de setembro, 9 meses, pois estamos falando de xuño, que estaríase constituindo a nova corporación nese momento. Por lo tanto, non dá tempo para cumprir a lei de contratos do Estado, a última lei de contratos do sector público. Pero a parte final dice sempre que o anuncio de licitación sexa cunha antelación mínima de 3 meses respecto á finalización do acto. É dicir, que dirían, para poder aplicar isto, a nova lei de contratos, é que fora a prórroga hasta a execución do novo contrato, terían que haber sacado o anuncio de licitación, que ainda está sin sacar a día de hoxe, 3 meses antes do 30 de setembro. Entonces, sí se podría prorrogar por 9 meses. Por lo tanto, obviamente aquí son moitas as anomalías que vemos, e que, aínda que non somos xuristas, pois teremos que buscar asesoramento nesa materia, pero están claros que os pasos que se deberían ter cumplido para esta prórroga, pois evidentemente non se deron, e o peor de todo é que xa non se poden dar. Ten que ir rematando, por favor. Sí, porque se hai que publicalo cunha antelación mínima de 3 meses ao 30 de setembro é imposible. Está claro, polo que di o informe, que salvo que me corrixan os técnicos de corpos nacionales que están hoxe aquí no pleno, para prorrogar este contrato o tiñan que haber anunciado en xuño. Tiñan que haber anunciado en xuño para cumprir ca Lei 9 do 17. E non se fixo a licitación do novo contrato. Dentro do PP non estamos en contra da revisión de precios, pero a prórroga do contrato, apoiado nas consultas que fixemos, pois deixa moi claro que as cousas se fixeron mal e que estamos ante unha prórroga tácita que se tiña que ter practicado de outra maneira, que non había ningún problema, pero que ustedes o fixeron mal, que o xestionaron mal. Se quere despois outra intervención, deixo ya como posto. Señor interventor, creo que quere intervir, ¿no? Adiante. Bueno, vamos a ver. Vuelvo a recordar, lo que se trae aquí es la revisión de precios, no una prórroga del contrato. La prórroga, lógicamente, no es posible. Además, le quiero recordar otra cosa, que está mencionando un articulado de una ley que no es la que estaba vigente en el momento en el que se aprobó este contrato. La jurisprudencia. En ese informe de contratación se aporta una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Castilla y León, en donde al final, en negrita, se dice: y de no aplicarse a devandita revisión, lóxicamente, vulnérase a doutrina dos actos de enriquecimiento insusto. En el anterior pleno ya les dije que no hay una regulación expresa para esta situación en la que nos encontramos. Lógicamente, se tenía que haber adjudicado el nuevo contrato, pero es un contrato especialmente complejo y no es una situación tan rara en relación con otros muchos ayuntamientos el que este contrato esté todavía sin adjudicar. Que en este mismo informe, tengo aquí un informe de la revista del Consultor de los Ayuntamientos, que lo voy a leer un párrafo que yo creo que es bastante explicativo. Ahora bien,
entendemos que esta continuidad con el mismo contratista a la vista del régimen de prórrogas vigente sería fraudulenta si no se está tramitando un nuevo expediente de contratación. Actualmente, en ese informe de contratación se explica cuál es la situación. La situación es que se está elaborando lo que van a ser los pliegos de contratación. Otra cosa sería que no se hubiese realizado nada, pero tal como consta en ese informe de contratación, y por eso su importancia, la Administración municipal está realizando los trámites oportunos y correspondientes. En todo caso, si no se aprueba la revisión de precios, pues el Ayuntamiento, lógicamente, pues va a tener que pagarlo, porque la doctrina jurisprudencial así lo dice, que se aplicaría en este caso la doctrina de los actos de enriquecimiento injusto. Y nada más. Señor Cruz, ¿ten algo que decir? Sí. A ver, o lóxico nesta situación é que a empresa sería quen tería que reclamar vía judicial a subida esta que se pide. Obviamente o que dá a entender o señor interventor é que queremos prorrogar algo improrrogable, entonces o señor interventor debería neste intre deixar claro que non vai haber ninguna responsabilidade política, senón que é unha responsabilidade técnica. Se se quere protexer o alcalde, pois que se protexa baixo estas premisas de que eu non podo votar, que aclare de que eu voto a favor en caso de que non teña ninguna responsabilidade xurídica neste tema. Estamos dicindo que temos que creer que hai unha serie de procedementos feitos para que non fora fraudulento o contrato. Pareceme que teríamos que facer un pleno moito máis expositivo pola parte do Goberno. Bueno, isto é a prova clara e evidente de que o Concello está sumido nun caos. Isto debía ser ao que se refería a anterior interventora. Considero que é un cachondeo que se traiga isto sabendo que o contrato remataba en setembro, que non dera der feitos os pregos e sacar a licitación. O lóxico neste caso tamén sería, como dixo o PP outro día, que asumiran o Concello o servicio e que se fixera unha subrogación do persoal. Reitero, votar a favor desto e asumir algo desta magnitude, non sei hasta que punto se pode facer nun debate de 5 minutos. Reitero que a vía judicial da empresa tena aí para reclamar, para poñer os puntos sobre as is. Antes de pasarlle a palabra ao señor Crespo, se o tenga ben outra vez, decir, señor concelleiro, que o nivel de descoñecemento do seu grupo de traballo asusta en esta cuestión, desde un punto de vista administrativo. Asusta. Eu entendo que, en cambio, os argumentos do señor Crespo son debatibles, pero polo menos os prepara. A miña pregunta, señores interventores, señor secretario, na súa opinión, o procedimento que se está levando cíñese a máis estricta legalidade, sí ou non? Es el único que se puede realizar en la fase actual. Nada más. Entonces, el no aprobarlo supondría que la empresa tendría derecho a acudir a los tribunales y el ayuntamiento muy probablemente tendría que pagar con los correspondientes intereses de demora. ¿Y eso de quién es culpa? ¿De la oposición o del alcalde? Del alcalde no, tranquilo. Señor Crespo, quere intervir, por favor? Sí, eu teño unha segunda intervención, non teño inconveniente, pero mire, eu non quero discutir nun pleno co interventor. Eu discuto co goberno. Por lo tanto, que o goberno... Entenda que se o goberno traslada ao interventor que dé a súa opinión, vostede non ten por que entrar en debate con ele, evidentemente, non? Pero eu que quero dicir é que o goberno, alguén do goberno... Vai intervir un teniente alcalde, ahora sí. Deberá dar unha explicación, non? Que é unha explicación política. Eu, técnicamente... Voulle dar a palabra ao teniente alcalde co sopo. Ben, quere falar usted tamén? Logo fala o señor secretario tamén. Bueno, como ben dixo a miña compañera Teresa, neste pleno que se está debatindo realmente a subida do IPC. É dicir, se se sube o IPC ou non nun contrato, no contrato máis importante que o Concello,
e tamén, desde logo, o máis complexo de todos os concellos, non só de Lalín, senón de todos os concellos. É algo tónica, calquera pode coller unha hemeroteca e ver como este contrato moitas veces remata sen sacar outro adiante, porque se producen no impás de un contrato a outro, que dura moitos anos estes contratos, moitísimos cambios legislativos. Estamos falando dunha nova lei de contratos e de novas leis que influen directamente neste contrato. Non revelo nada, non coñecido. Si, bueno, si explico, señor Crespo, que xa temos falado desto en moitas ocasións sobre este contrato de auga e o ofrecemento do goberno a falar de pactar, porque este é un contrato de pleno. É dicir, isto ten que vir a pleno. A aprobación dos pregos administrativos e técnicos depende absolutamente do pleno do Concello. Pola cuantía. Sí, pola cuantía. Este Concello, cando sabía que este pliego, é dicir, que este contrato iba a rematar, que xa o sabe desde moito tempo, hai un ano empezouse a traballar xa, hai máis dun ano, empezouse a traballar xa nestas cuestións. E o primeiro que quisemos facer, e que era moi importante facer, era unha avaliación do estado da rede de abastecemento e saneamento. E para tal caso, pois contratouse unha empresa que fixo unha auditoría do estado total da rede. Eso leva o seu tempo. A liña é grande, a rede é grande, o contrato era vello, leva moitos anos, e hai que analizar moitas cousas e sacar moitas deficiencias. Desas deficiencias, logo, que se vai pedir no prego técnico que faga a empresa. É dicir, pois, se detectamos que hai rede de fibrocemento en tal punto e tal punto, pois unha das cousas que teremos que pedir á nova concesionaria é que sustitúa esas redes, non? Por poñer un exemplo. Ben, rematado ese informe, esa auditoría, pasamos á seguinte fase, e é a fase de vamos a preparar os pregos técnicos e administrativos para poder sacar o contrato. E aí contratase outra empresa diferente, vale, para que non ter só unha mesma perspectiva, e esa empresa empeza tamén a facer os traballos previos de redacción dos pregos tamén co goberno e tamén sabendo que estrutura de prezo lle queremos trasladar ao cidadán, se queremos seguir coa mesma, se queremos cambiar diferentes cousas. Ese traballo levase a cabo e finalmente pois a empresa nos presenta pois un modelo de pregos administrativos e técnicos. Polo medio sempre se reiterou o ofrecemento á oposición de falar desto, non? E creo que falamos en máis dunha ocasión, e incluso falamos da posibilidade de que se non estábamos de acordo antes de traerlo a pleno, pois igual era a seguinte corporación quen tiña que decide sobre isto. Que é algo que seguramente pois podemos nos poñer de acordo. Claro, nós tamén decíamos, eso é asumir os reparos das facturas que veñan, pero teremos que asumir todos, senón nos traemos o pliego inmediatamente. Me está entendendo, creo que o señor Crespo, e creo que toda a corporación. É dicir, se nos poñemos de acordo unha cousa, asumimos todos os reparos. Se nos poñemos, nós evidentemente teremos que traer ese pliego aquí. En que estado estamos ahora? Pois o secretario, a través do que lle trasladou a empresa, detectou unha cuestión que a empresa técnica non detectara, e era que había que pedir 5 ofertas. A Lei de Desindexación da Economía decía que había que pedir 5 estruturas de costes. Algo no que non contábamos, foi un regulamento que me corrixe o secretario, que o regulamento sale en abril do 18 ou unha cuestión así, non? E entonces, pois, pediuse a empresa que nos dixera como hai que pedir esas ofertas. É algo que nunca se fixo. Agora mesmo pediríos a estrutura de costes a esas diferentes empresas, estamos empezando a recibir por parte das empresas esas respostas. Posteriormente, un técnico especializado, non temos enxeñeiro industrial no Concello, terá que avaliar esas estruturas de costes e logo sométese a exposición pública durante un mes a proposta que faga o Concello desa estrutura de costes. E a partir de aí, digamos que xa estaríamos en condicións de traer a este pleno pois o pliego técnico administrativo sempre que se informara previamente polo secretario municipal, polo servicio de contratación e pola intervención municipal. Por lo tanto, eses son os pasos tremendamente complexos. Por tanto, seguimos con ese ofrecemento a oposición de ver como facemos, está claro, pero sí que se está traballando, o que pasa que isto non é un traballo que se faga nun día ou dous, é un traballo complexo e aparecen novas normativas. Vostede falou dunha nova lei de contratos que é un novo marco legal que entrou en vigor o 9 de marzo deste mesmo ano. Por lo tanto, eso cambiou. Sí, non, pero tuvo unha disposición transitoria que deu 6 meses para a súa, 3 ou 6 meses para a súa entrada en vigor e entrou en vigor o 9 de marzo deste ano, 2017.
Sí, pero, por exemplo, unha cousa que se estuvo esperando por moitas organizacións, e de feito ainda están as xuntas consultivas emitindo informes, é que se sacara un regulamento a nova lei. Esta lei non ten regulamento aínda. Por lo tanto, en moitas cousas estáse mirando a lei anterior, porque se non hai regulamento e a lei non deixa claro as cousas, mírase a lei anterior. Eu non sou xurista, pero é algo que estes días pois estamos traballando. Queren intervir? Voulle dar a primeira palabra. Bueno, é que o mellor que... Adiante, veña. Ben, imos ver sobre varias cuestiones. En primer lugar, sobre o contrato anterior estipulaba un plazo de vigencia de 20 anos e que había a posibilidade de celebrar prórrogas por 5 anos. O Grupo de Goberno tomou a decisión política o ano pasado, o ano 2017, de denunciar o contrato, o que implica que xa non hai posibilidade de prórroga. Diante desta situación, o Concello empezou a tramitación deste expediente, o Servicio de Contratación, e atopámonos un pouco con o que explicaba aquí o Tenente de Alcalde, non? Primeiro se fixo unha auditoría para coñecer a situación real, o estado real do servizo de abastecimiento de agua e de saneamento, e despois, unha vez que se tivo ese documento, contratouse con unha empresa a elaboración dos pregos de prescripciones técnicas e os pregos de cláusulas administrativas. En ese intermedio, hubo o tema este que a empresa nos detectou que había que facer un trámite intermedio que se llama la estructura de costes. Hai unha lei que se llama Lei de Desindexación que fala de que para incluir la revisión de precios nos contratos ya no cabe introducir ou acudir al IPC, que é o que estamos facendo agora. Vamos a tener que acudir no futuro á revisión de precios mediante unha fórmula que se calcula a través da estructura de costes. E para iso, con ese trámite, se pediron a 5 empresas que emitiran a súa estructura de costes e que a día de hoxe se están recibindo. Cando estén todas, exporase ao público e ten que vir aquí antes co prego a aprobación da fórmula de revisión de precios para o futuro. Entón, diante desta situación, non cabe a prórroga, porque a prórroga xa está denunciado o contrato no ano 2017. En que nos atopamos agora? Nos atopamos en que a día de hoxe o Concello está tramitando un expediente de contratación que, como se dixo, é o máis complexo e o máis amplio que hai, porque hai moitos trámites, moitas actuaciones. Nos concellos que o tramitan suelen tardar entre 3 anos ou 4, 3 anos e medio, os concellos que están tramitando, Pontevedra e varios da Costa da Morte. Entón, ante esta situación, o Concello atópase con que este contrato é o máis importante e, además, o Concello ten a obriga legal de garantizar o abastecimiento domiciliario de auga potable a todo o mundo. É unha obrigación esencial, a primeira do Concello que figura na Lei 785. Gracias. Bien, un momentiño esa remato. Entón, ante esta situación, a única posibilidad que hai é esta, seguir con esa situación. A empresa está dispuesta a seguir con esta situación, o Concello tamén, hasta que o novo Concello, o novo contrato entre en vigor unha vez que se tramite e que se llegue a todo o procedimento. Nada máis. Gracias. Señor portavoz do Partido Popular, adiante. Ben, pois a verdade é que lexos de disipar máis dúbidas pois me aumentan, pero en todo caso teremos que analizalas para ver os prós e os contras. Agradezco ao Tenente Alcalde que dera unha explicación polo menos por parte do Goberno, que non tuvera que ser só o interventor o que dá a súa opinión, que é unha opinión obviamente técnica, pero non política, e que o dixera. Pero, a ver, señor Tenente Alcalde, queren falar connosco, pero se queren falar connosco, se este contrato terminou o 30 de setembro, acordalle Santa Bárbara cando trona. E o que lles critica a vostedes é a falta de xestión, ni máis ni menos, non lle critica outra cousa. É dicir, falar connosco, estupendo, podense sentar a falar connosco, nos podemos aceptar falar ou non, podemos discutir o que se queira, pero o normal é facelo antes de que acabe o contrato. Antes de que acabe o contrato. A ver, pero vamos a ver. Un día, en xuño, dixeches que se podíamos falar. E quedache de chamarnos para unha reunión. Que usaba non me chamaches aínda para ninguna reunión. Que usaiba, Por que? Porque, a ver, o problema desto todo é que fixestes as cousas a destempo, como casi todo. Ese é o problema real. O problema real é que vos pillou o toro unha vez máis. Porque, mira, vamos a ver, só analizando esta prelación do que acaba de decir o secretario. O 16 de agosto de 2017, por iniciativa vosa, que non da oposición, comunicadelle a Espina Delfín que o contrato é improrrogable, que o acaba de decir o secretario. Por que lle comunicades que o contrato é improrrogable? Se polo que diu o secretario podíase prorrogar 5 anos. Non, digo eu, a ver, o secretario dixo que
o 16 de agosto comunicásteslle a Espina e Delfín que o contrato é improrrogable, de acordo? Fixástelo sin falar connosco para nada. Pero podíase prorrogar 5 anos, pero unha vez que lle comunicades que é improrrogable, vale? Entón, eu podo entender que vos lle comuniquedes eso hai un ano e pouco. Eu podo entender o que lle comuniquedes, pero entón poñedevos as pilas e a partir dese ano e pouco apretade e facede as cousas en tempo e forma, porque mire, o 19 de setembro do 2017, que é un mes despois de que lle comunicades á empresa que non pode seguir, encargadeslle a Idón que realice un análise da situación da concesión da auga, vale? Está ben? E un mes despois é razonable. Pero non sei que plazo lle destes a Idón, pero o normal é que o fixera por un plazo razonable. Ou non lle destes plazo? Pois non sei. Supoño que lle... Non sei se destes plazo ou non. Eu só sei que o 19 de setembro, polos datos que nós temos, contrátase a Idón a realización dun análise da situación da concesión da auga. O 13 de marzo, o Concello contrata con unha empresa para a redacción dos pregos de asesoramento do expediente de concesión do servicio da auga. O 30 de xuño do 2018, é dicir, hai agora 4 meses, remata o plazo máximo marcado pola Lei Nova de Contratos do Estado, que aínda que entrou en vigor en marzo, efectivamente sabíase que iba a entrar en vigor en marzo porque está desde setembro do 2017, por lo tanto, ben se vía vir o tiro, ben se vía vir. É certo que entrou en vigor en marzo, vale? Desde marzo a ahora hai pouco tempo, sí, pero non é menor certo que desde setembro xa sabíades que viña por aí, os tiros que viñan por aí, independentemente que teña reglamento ou non. O 20 de setembro de 2018, resolución da alcaldía solicitando a Espina e Delfín, que por certo non temos aquí esta resolución, no expediente non está, pero bueno, non ten maior problema, pero resolución da alcaldía solicitando a Espina e Delfín a súa anuencia en orde ao mantenimento dos servicios nas condicións do contrato original, vale, nada a coxetar. O 24 de setembro de 2018, Espina e Delfín comunica a súa vontade de continuar co servicio mentras non se resolva a nova contratación. O 30 de setembro finaliza o plazo con Espina e Delfín. E agora, o 23 de outubro, solicitades a 5 empresas do sector a estrutura de costes para elaborar a nova fórmula de costos. De acordo? Faga conclusión, se tan amable. Sí. Boas conclusións. As conclusións son sinxelas. E é que isto levástelo non a velocidade de cruceiro, senón lentiño de todo. Desde que lle comunicades en setembro do ano pasado a Espina e Delfín que non hai prórroga, que podía habela, pois tiñades que apurar máis, porque é certo que tiñades un ano na máis, pero nun ano pódense facer as cousas máis rápidas que fixestes, por moito que digades, pódense facer na mitad de plazo como mínimo, pero bueno, non vamos a discutir deso. O que os quero dicir é que a xestión é moi deficiente por parte do goberno, e xa sabemos que é un contrato complicado. Eu creo que cando falamos en xuño, eu dixen que é un contrato complicado, os máis complicados que hai. E sempre con problemas. O máis complicado que é. Bueno, é sempre con problemas, pero ainda así, a ver, o que non é normal é que nos traigades isto aquí desta maneira. Queda claro. E con respecto, non, simplemente quero unhas pinceladas con respecto ao que di o interventor, porque desde o meu punto de vista, home, eu entendo o criterio técnico que ele utiliza, pero aí, claro, non o ten ninguén. Porque é certo, señor interventor, que o contrato... Perdón, só unha cousa. Se non quere debatir co interventor, como dixo antes... Sí, non vou a debatir con el, simplemente que dúas afirmacións... Por alusións... Por suposto, por alusións, claro que poderá intervirse, vostede lle dá a palabra sin problema nin. O interventor di que a nova lei de contratos non estaba vixente cando foi aprobado este contrato. De acordo, aceptémolo, iso non é de coxetar, pero que a nova lei a lei de contratos que foi susceptible de aplicar cando no ano 98 se adxudicou o contrato é a que despois, a raíz de informes de técnicos da casa, se lle di que non se pode prorrogar, que non pode haber prórroga. Entón, aí hai unha pequena contradición, é dicir, non pode haber prórroga que a nova lei de contratos vello, pero que a lei de contratos novo, que é a que está en vigor agora, inda que aprobouse recentemente, pois, en teoría, a lei dice claramente que o período máximo de prórroga serán 9 meses. 9 meses. Desde cando contan eses 9 meses? Desde o 30 de setembro, supoño. Pero digo que a prórroga foi feita... Dalle. A prórroga, a comunicación da non prórroga foi feita antes da aprobación da nova lei. Correcto. Vale. Eu só por puntualizar unha cuestión.
por que non se fixo a prórroga, que pode ser o que da cuestión que vostede... Porque o secretario era ampliable por 5 anos máis. A anterior interventora... Bueno, se dixo agora aquí, eu iso descoñezo. A anterior interventora dixo que ela, se se facía esa prórroga, reparaba esa prórroga. Tal cual, a anterior interventora, digo, a que estaba nese tempo. Bueno, vale, pero eu iso non cuestiono, eu non estou dicindo nada diso. Por eso mismo, ante esa advertencia dunha interventora, decidimos non prorrogar, é dicir, claramente, Dolle a palabra non saltarnos eso. Dolle a palabra ao concelleiro Vilariño. Sí, bos días. A ver, eu creo que a intervención política con diferencia máis a caída é a da Concelleira de Facenda, que é única e exclusivamente ciñense o punto que debatimos aquí. Todo o posterior que debatimos, desde logo, non ten nada que ver con este pleno extraordinario, nin co que vostedes expresan. E eu vou entrar tamén en argumentar no que derivou este pleno, pero que insisto, que nada ten que ver co que estamos aquí a debatir, e que, por certo, escoito aseveracións de que o IPC todos estamos de acordo e que tal. Pois eu non estou moi de acordo no IPC tamén, que sexa obrigatorio, porque non implica, e o vimos precisamente en cuestións de cando foi o da crise, que desde logo non era algo que situara na realidade do poder adquisitivo da xente, moitas veces non se correspondía. Por lo tanto, nós o único que estamos facendo con este pleno é efectivizar un acordo que ven do seu goberno e que automáticamente a empresa que está suministrando este servizo, que está prestando este servizo, subirlle todos os anos o IPC, non? E isto, eu lembrome este debate con vostedes, porque eu xa o vivín, e cando outros tiñamos outra opinión e queríamos incluso intervir, pois, Dios mío, como ibas a intervir nunha suba do IPC, non? Bueno, pois isto que vostedes convertiron nun debate paralelo que nada ten que ver con este punto. E nun debate ventaxista, por iso quero falar, porque, claro, a súa estrategia é evidente, non? Que mala xestión ten este goberno, non son vos xestores, os vos xestores somos nós. Pero precisamente estaba escoitando o relatorio que vostedes facían, e me parece que o relatorio que vostedes facían de como se fixeron nos últimos meses os traballos nesta casa respecto a este tema, pois amosa que este goberno non deixou de traballar. E este goberno, como entendemos, e xe que compartimos con vostedes, que é un contrato tan importante, e, sobre todo, é un debate tamén que se ten en termos de municipalizalo ou de volver a licitalo, porque esas dúas opcións tamén están aí. Non fixo, eu creo que un valor deste goberno, e dirán vostedes, é que ten que vir a pleno, e están en minoría. Efectivamente, pero este goberno podía traer a este pleno todo a iniciación desa licitación. E entendemos, e así yo lo trasladamos, que un contrato deste tipo, que van pasar varias corporacións polo propio contrato de duración, pola longa duración, que é de supor, pois que nese sentido fóramos capaces de crear consensos e, desde logo, de facer un servizo o mellor posible para a xente e que, efectivamente, non fora un punto de debate en termos políticos. E esta é a atitude que este goberno tivo e esta é a atitude que nos lle trasladamos, non? E que, insisto, dista moitísimo esta actitude e os pasos que dimos do que é unha mala xestión como vostedes queren, non? Ou incluso, preguntarlle a un interventor ou un secretario se está de acordo co Casina, eu creo que xa, incluso querer levar ao ridículo esta cuestión, non? E insisto, non é certo, como vostedes estes días están dicindo, que son cuestións técnicas, porque as cuestións técnicas tamén veñen informadas por tesoreiro, secretario e interventor. E, sobre todo, o que guiou a este goberno foi precisamente, como se acaba incluso de decir, en todo o proceso que ven anterior a este ano, as indicacións que se nos daba desde os técnicos desta casa, non? Por lo tanto, miren vostedes, eu creo que todos xogamos
a facer política, pero creo que neste tema a realidade que vostedes describen distan moitísimo, e eu tamén o que fago un chamamento a que se senten, falamos desto, sacámolo, este goberno ten cero interés, cero consignas, ten totalmente unha posición de sacar isto para diante con máximo de apoio, sin ningún tipo de liña vermella, ni moitísimo que se lle poda parecer. Por lo tanto, eu insistolles, fagan uso dunha responsabilidade de oposición importante e fagan posible estas cuestións, non? E a demagoxia vai seguramente implícita nas intervencións que todos facemos, non? Pero fagan caso a este chamamento. Moitas gracias. Bueno, procedemos á votación. Sí, perdón. Adiante. O mínimo que tiñades que facer era botarlle polo menos a culpa a Medela, buscar algún... Ou se non se queredes, salimos aí á plaza e dámosvos un aplauso por isto. Ou se preferides, nomeámosvos para os premios larinenses do ano. É absurdo. Ainda vamos ter que aplaudir e decir que isto foi boa xestión. Pola miña parte, que se vaya aos tribunais, que a empresa se defenda e que vos pida o que teña que pedir. Obviamente non escoitei de intervención que eu non iba a ter ninguna responsabilidade por dar o meu voto a favor desta proposta. Vese caos por todos os lados, reconocedes que non sabíades como facer as cousas, con o mismo secretario vos corrixeu, menos mal que temos vos funcionarios para que vos corrixan. 3 anos e medio para arranxar este tema e agora vides aquí pedir o voto noso, e ainda vides insultando, e temos que dicir que fixestes boa xestión e que isto é un éxito, e que non tedes vergonza de ningún tipo. Cuiña pode dicir que queira do meu grupo de traballo, pero o meu grupo de traballo é honrado. Con limitacións, pode ser, pero honrado. Cuiña manipula, malmete, trae aquí un contrato que tiña que poder estar licitado, tedes tempo para licitalo, externalizades para licitar, e non fixestedes nada. E nós temos que vir aquí e dicir, nós somos os parvos, este goberno fixo aquí unha labor sublime. Venga, hombre, venga. Nos contratos laborais fostes capaces de facelo, isto ten que ser parecido. Eu non sei que opina a PAC sobre todo isto, porque non fala nada, está aí caladiña. A ver se son cómplices tamén desta xestión. Tedes tempo de sobra, 1 ano e medio para licitar un contrato, e non fixestedes nada, de nada, de nada. Eu non entendo, obviamente ten que ser un caos, como decía a interventora. Se vos iba a reparar a interventora... Non sabe nin de que fala. Cal foi... Non sabe nin de que fala. Cal foi a que vos reparou? A que vos iba a reparar, que foi Marta ou foi a segunda? Dame igual. O raro é que agora un interventor veña aquí e non repare unha prórroga tácita. Bueno, a min cheirame malísimo. Pareceme que vou ter, se voto a favor desto, podería ter problemas. Non vexo que problema hai para que judicialice a empresa e que leven esta subida como se propón. Isto é unha vergonza, home, isto é unha vergonza. Vídese aquí a rirvos dos lalinenses, vídese a manipular, a mentir, pero bueno, pasa de vergonza, cachondeo. Si queredes que digamos que isto foi unha xestión boa, pois decímolo, home, pero xa vos digo, lalinenses do ano ou o que queirades, aplaudimos por se queredes. Gracias. Non, interveño, só un segundo, xa lle paso. Digo que isto é, para min, o concepto de vou ir a pasar a mañán ao Concello. Isto é un pouco o que acaba de facer o concelleiro que acaba de falar. Vou pasar a mañán ao Concello, non sei nin de que falo. Bueno, espero que non lle dé problemas no seu partido esta actitude, en vista de que acaban de expulsar a un, pois a ver que pasa por este tipo de circunstancias tamén. Señor Crespo, se quere... Pero que lle vou ter que teño que pedir permiso para ir ao baño a vostede? Unha intervención breve, se ten amable. Gracias. Sí, ben, simplemente un pouco por alusións do que decía o señor Vilariño. Home, mire, eu respóndolle cunha frase que, inda que isto é complicado,
de lidiar, que non teñen que lidiar a vostedes. Eu simplemente lle fago unha reflexión. Se esta tramitación que se fixo da maneira que se está facendo a fixéramos nós, quen volvería a vos botarse a yugular nosa, seguro, non teño ninguna dúbida. Eso estou plenamente convencido. Entón, nós ímonos a abster porque vemos aí, porque realmente non que temos claro, ímonos a abster que non queremos que sexa ningún, que nós non queremos ser obstáculo ningún para que suba o IPC, nin moito menos, pero lóxicamente algunhas das cousas que vemos aquí son realmente a nos parecen nos graves, pero en todo caso, por nós vámonos a abster porque aquí do que se trata é de falar do precio do IPC, do precio da auga do ano que ven, e logo o resto, se o queredes discutir, discutímolo, pero sin trampas. Decides sin líneas vermellas, sin trampas. No, pero ao final, sempre vedes que ao final da predicación sempre tedes o mesmo handicap. É dicir, cada vez que vos botamos un amado que parece que estades asfixiados, ao final, desde que xa vos sacamos para arriba para a auga, sempre sabedes o do escorpión, verdad? Sempre o mesmo. Esa do escorpión xa contei eu aquí varias Por veces. eso, aplíquese. Veña, agradezco o ton en todo caso. Vai haber turno de robos. Non. Pois Vamos a ver, é que non te enteras de nada, hombre. Pero é que non te enteras de nada. Pero por eso che pregunto, porque non me entero. Pa listo xa estás ti. Por eso che pregunto a ti, non lle pregunto a Pepe. Pois non, hombre. Como ti eres moi espabilado, xa che pregunto a ti. Pois non, hombre. Home, pois reconoce que che quedou grande. Quédache grande o tema da auga, non vales para nada. Eres un palanganas político. Señor Cruz, chámolle a orden por primeira vez. De acordo? E simplemente antes, empecemos a votación, votos a favor. Grupo de Goberno, Pincho, non votes a favor. Grupo de Goberno, votos en contra, abstencións, parece o gato este chino. Antes de rematar, agradecendo o ton do Partido Popular nesta cuestión, decirlle ao concelleiro non ha escrito que teña a mínima decencia de traballar algo que é un representante público. Moitas gracias, bo día.